Xa que falei o do libro das cantareiras e letras galegas, escrito por Carlos Callón, que non era secreto ningún, pero cando falas destas cousas en público sempre tes problemas, pero xa la botou o fin de semana, que me vou metendo? Vou explicar algo desde a filosofía que sí que podemos aplicar sempre na nosa vida, coa parella, coas amizades, no traballo, con todo, é que no feminismo, como a mulleres, en colectivo, que é utópico, porque non todas as mulleres son feministas, pero vamos poñer unha utopía que consiste en deixar que a verdade se faga visible. E todo isto ten moito que ver coa coherencia e coa resistencia mesmo, por exemplo, dun pobo ou, neste caso, das mulleres. O primeiro que non debería pasar cando unha editora decide que se vai honrar non sei cantas mulleres e se comeza a falar de feminismo, non debería pasar que o libro que pensan en sacar o saque un home. E isto non debería de pasar non porque a ninguén se lle ocurra, senón porque antes de tomar a decisión alguén debería dicir, hostia, non. Pero vámonos poñer no caso no que isto pasou. Isto pasou e daquela vemos que un home saca ese libro e vai con outro home presentalo e tal que eu fixen e dixo, joder, sabes, tanto o feminismo, tanto non sei que, saindo en prensa, homes falando da aportación das mulleres á música, á cultura, ás letras. E sí. E aquí é onde podemos usar a palabra estructural para entender que significa estructural. Quere dicir que a estructura é patriarcal. O que sostén, iso son homes. Son homes os que deciden. Son homes os que teñen, e aquí poderíamos usar a Bourdieu, o suficiente capital simbólico para ter autoridade para falar. Neste caso, mesmo para falar das mulleres, sobre as mulleres, é case como se eles poidesen ser a voz das mulleres. E isto está totalmente normalizado, e isto sí que podemos falar de problemas estructurais. Vale? É igual que eu sinalei que todas as mulleres de repente dixesen, carallo, bueno, por deixaos que eles falen diso. Mas nós sabemos que non fai sentido ningún, sabes? E xa está. Pero daquela sinalámolo e din, vámoslo reparar, que veña unha muller. Aquí podemos volver a ver como podemos entender o estructural máis aló dun discurso intelectualmente bonito. Unha vez máis, a estrutura é masculina e agora os homes, ao sinalalos, entre eles deciden que van colocar unha muller. Un acto simbólico de reparación. Mais un acto simbólico de reparación non é un acto feminista. E non hai un cambio estructural. Siguen sendo eles facendo todo e agora metemos unha muller. Agora poñamos que ningunha muller en Galicia acepta este convite. Di, no, que va. Se xa o fixestes vos, facede o vos que xa sabedes como vai. Porque agora resulta que poñemos unha muller, esa muller non tivo nada aí realmente de decisión. Eu non o sei, pero se fósemos máis aló a quen participou no libro, seguramente nos daríamos conta que se participaron mulleres. E tamén participaron sen esa autoridade realmente de decisión. Pero bueno. E agora chega a presentación e ningunha muller o aceptou e din eles, veña, vamos para diante. Pero agora poñamos que ningunha muller aparece nesa presentación. Digo, deixos que son che cousas de homes falando de mulleres. É que é mallao. E daquela, como diría Sócrates, non? Permitimos que se revele a verdade. De repente vanse a topar un lote de homes falando de mulleres, de cousas de mulleres, da aportación das mulleres e todo máis, pero non hai mulleres. E aí, de alguna forma, facemos aboiar
O que si é estructural. Permitimos que se vexa. Iso é un activismo, como eu chamo, do cotiá. É unha acción individual. Eres ti sendo coherente. Cando todas as persoas son coherentes, isto é imposible que pase, revelas a verdade. E isto podémoslo aplicar en todo na nosa vida. Cando eu falo tanto dos vínculos, do amor, que se o evitativo, que se tal, cando ti estás con un tipo, e o tipo fai estas tranjalladas todas que falamos, se ti actúas en coherencia como ele actúa, a verdade aboia. Cando eu digo a estética da verdade, esa preciosidade que é a túa coherencia, se marchaches, non che importo. Pero mira, eu quedei aquí, ó meu. Non é se me dói ou non me dói, iso xa é asunto meu. A única realidade é que eu queríate, miraba por ti, quería facer cousas contigo, queríate na miña vida, fixenche un lugar na miña vida, e ti non o quixeches. Eu, pois mira, acepto iso, respecto. Vai. Aquí tes un acto que non ten gasto enerxético. Ti non tes que facer nada espectacular, mas que quedar no teu lugar. Iso que chaman manter o teu centro, non? Manterte no teu centro. E isto, de feito, é que é tan útil a nivel machismo permitir que aboie. Sí. Cando un home te triangula con outra muller, a min isto pasoume. E daquela ele espera que ti loites por demostrarlle que ti és mellor que a outra. Pero el, se ti o miras así, dis, hostia, xa me dixo que el prefire a outra, ou prioriza, pon adiante de min, está me dicindo, por exemplo, imagínate, non? É que non estou dicindo nada que as mulleres non vivan. Xa me dixo que eu son moi intensa, que eu teño estas cousas defectuosas, e ademais, agora está me dicindo que é outra, mesmo unha amiga, dame igual, non? E xusto non ten estes defectos, e iso é o que el valora. Bueno, pois xa está, eu non llo vou explicar, porque xa el mo explicou. Ti tes todo isto, que a min non me vale. E mira, hai outras mulleres na miña vida que teñen estas cousas que son unha pasada. E dixo, bueno, pois tal cual, sabes? E aquí, ademais, cadrache moi ben as persoas teñen que quererte como és. Pero os homes, moito de cote, están sempre sinalando as cousas de ti que non lle gustan, e ti dis, pois non me quere como son. E eu acepto iso. E unha vez máis, se me dói ou non me dói, é asunto meu. Eu, a miña enerxía, usareina para traballar na aceptación, facer un loito, xestionar, mesmo, porque a triangulación vai provocar todo isto en ti. Xestionar se iso me provocou ciúmes ou tocou a miña autoestima, pero eu vou non aceptar. E aí tamén permitimos que se revele a verdade. O que de verdade pasou, o que de verdade dixeches e o de que verdade fixeches. E xa está. Sí. Isto é filosofía aplicada á vida. Isto é, máis aló do discurso, de eu son como son, teñen que quererme como son, eu non me comparo con ninguén, eu son non sei que está moi ben como discurso, é a aplicación á túa vida. É coherencia entre o que sintes, o que pensas, o que dis e o que fas. É resistencia. A resistencia é ese estoicismo tamén, non? De non pôr o valor, por exemplo, as mulleres, non? En comunidade, non pôr o valor en se eles nos inclúen, non nos inclúen, nos elixen, non nos elixen. Senón dicir, nós xa sabemos que é supervalioso, nós xa sabemos que a música era feita por mulleres, nós xa sabemos que estas mulleres de mens deixan un legado cultural da hostia,
E eles deciden que queren falar diso. Pero deciden eles, entre eles e tal, e nós non imos participar, sí, de facer ver que aí hai algo nin de feminismo, nin de consideración real cas mulleres. Ou incluso esa consideración en retrospectiva, sí, tamén é un acto simbólico cando só deciden eles, porque mira, eles hoxe están facendo máis do mesmo. Non ternos en conta. E sí, cando falamos de estructural, aí tamén o ves ben. Dá igual que ti inclúas unha muller, sí. A veces a inclusión non conleva participación, e a veces a participación non conleva en sí autoridade para decidir, facer e desfacer as mulleres. Eu creo que se entende. É unha cousa tamén para comprender a sociedade, é comprender que desde o máis pequeno, desde o vínculo, ata o fenómeno social, é sempre o mesmo. Isto é matemática, que é unha cousa que non teño moi explorado na filosofía, pero agora que ando con Kant, é matemática, sí. Todo se pode amplificar, non? No debuxo técnico, no artístico tamén, como fago eu, como ti podes transformar un debuxo pequeno, pódelo ampliar con matemática. Na filosofía, nos nosos propios actos, tamén se pode ampliar. Eu sempre o digo, do micro ao macro. A revelación da verdade ti pódela facer con maromo, como a podes facer en sociedade. O que pasa é que en sociedade require de ser colectivo, de ser tribo. No movimento feminista require de que as mulleres permitamos que se revele iso. E no traballo tamén funciona. Por exemplo, cando se dá unha mala orde e ti a executas. Por exemplo, aí podes revelar, por exemplo, un mal liderado, que é algo que pasa a miúdo nas empresas. Hai un problema de liderado e cando as persoas non se esforzan, deciden non ser proactivas, que isto pídencho moito, precisamente, porque tapa os problemas de liderado nas compañías, e ti decides acatar as ordes como veñen. Cando todo o mundo fai así, tamén se revelan os problemas estructurais, a veces, de funcionamento nunha empresa. Por exemplo, val para todo, é super guai. Filosofía é isto, non é só ler autores. É interiorizalo e colocalo na túa vida. É maravilloso.